Ola rapaces, benvidos de novo a un novo capítulo. Nesta ocasión vamos coñecer unha nova operación matemática. Sí, escoitastedes ben. Pensabades que despois da multiplicación xa non había nada máis? Pois aló vamos. Esta operación é moi necesaria no noso día a día. Hoxe vamos a aprender a dividir. Dividir é a operación matemática máis xenerosa porque significa repartir. Dividir é coller unha cantidade de algo e repartila en partes iguais. Tranquilos, ides entendelo mellor cun par de exemplos. Ficad atentos. Se temos 6 queixos e os repartimos entre 3 ratos, a cada rato tócalle 1 e 2 queixos. Polo tanto, 6 dividido entre 3 é igual a 2. Xa sabemos que dividir é repartir, pero como se fai a operación matemática? Pois moi fácil. Utilizando este símbolo, que é como un ángulo. Hai outros signos que tamén significan dividir, como estes, pero nós imos a utilizar o ángulo. Vexamos outro exemplo. Temos 7 caldeiros cheos de auga que debemos repartir entre 3 camelos sedentos. Recordade, dividir e repartir en partes iguais. Dámoslle un caldeiro de auga a cada camelo, pero aínda sobran 4 caldeiros, pois seguimos repartindo. Dámoslle outro caldeiro a cada camelo, de xeito que cada un ten 2 caldeiros. Pero sobra un caldeiro. Por qué? Pois porque temos que repartir en partes iguais. A condición é que a cada un lle toque a mesma cantidade de caldeiros de auga. Como podemos representar o que acabamos de facer cunha operación matemática? Vexamos. 7 son os caldeiros de auga que hai que repartir, dividido entre 3, que son a cantidade de camelos entre os que repartir eses caldeiros. 7 é o dividendo, e 3 é o divisor. E agora pasamos a realizar a operación. Para iso, teño que atopar un número que multiplicado por 3 me dé 7 ou próximo a 7. Por iso é tan importante saber as táboas de multiplicar. 3 por 2 dá 6. Este número ten que ser igual ou menor que 7, porque yo teño que restar. 7 menos 6 é igual a 1. O 2 é a cantidade de caldeiros que lle tocou a cada un, que se chama cociente. E 1 é o resto, que é o caldeiro que sobrou. Hoxe aprendemos moitas cousas, verdade? Fagamos un repaso. Que dividir é repartir unha determinada cantidade en partes iguais. Vimos tamén como realizar a operación matemática e o signo que debemos utilizar. E, finalmente, as partes ou elementos da división, que eran dividendo, divisor, cociente e resto. Deixovos por aquí un enlace para seguir vendo ideas de como aprender a dividir facilmente. E ata aquí por hoxe, divisores e repartidores. Vémonos no seguinte capítulo da división.